Isto surgido do interés rural aquí en Láncara. Un día estaba no Concello e aquí este joven, este artista, me chama por teléfono e me conta que bueno, que había posibilidades de poner internet rural en todo o municipio. Entón lle dixen, bueno, pois ven por aquí, quero conocerte. Me estuvo explicando, eu non entendo, ainda hoxe non entendo nada, que era menos. Non sei por que lle fixen caso, non sei por que non. O que podo vos dicir é que estou encantadísimo, porque toda a xente que me parece ser que está moi contento con eso. Mais a máis, se puxo nos colegios, puxo co contrato que fixera por daquela, con unha subvención que era do Plan E, que obviamente éramos 70.000 euros, que eran daquela 250.000 euros para obras. Esta cantidad apartámosla de eso, o sea que en realidad caso o Concello non aportou dinheiro de fondos propios, senón que foi subvencionado. Bueno, volvo a decir o mismo de antes, confiamos plenamente en él. Despois a obra, o seu proxecto saliu a concurso, se presentaron 4 ou 5 empresas, a corporación tamén apoyamos bastante de que fora él a que fixera unha boa proposta, e lle demos a obra a él. Non sei exactamente, eu creo que todo o mundo está contento do tema, que está funcionando casi no 90% de todo o municipio, creo que no 90%, técnicamente diralo él. Aparte despois de todo isto, puxemos nos colegios de Escola de Armea, que creo que é esta, porque Santa María de la Monte, tamén chamamos a reunión, Escola de Láncara, Escola de Carracedo, Escola de Santalla de Lagos. Santalla de Lagos, sabedes que se reformou fai pouco, o colego estaba abandonado, se arreglou, que teñen tamén ali en Bande, que había unha escola que había sido reformada xa vai muchísimo tempo, no Colegio de Transliste, Colegio de Oleiros e Colegio de Ronfe. Mais a máis puxo no polifuncional da Feira en Puebla San Julián, que hai un edificio ali en Majo, que está para todos os vecinos do Concello, todos os que queiran ir ali, que están facendo bastante actividades. Quedanos o Colegio de Vilarello, que tamén se reformou agora, cambio de Santalla de Lagos. Este colegio parece ser que hai deficiencias de hai unha antena, non? Se como explicaron os técnicos aquí de Javier, que había que poñer unha antena e vamos a mirala, se poñerá tamén en Vilarello. Así que Javier, moitos éxitos e felices fiestas. Vale, moitas gracias. Bueno, quero empezar agradecendo primeiro a todos os asistentes, aos veciños daqui de Láncara por achegarse hoxe hasta aquí a por facer este esforzo, porque eu creo que tamén é unha hora bastante complicada, sobre todo co que hai que traballar. Pero bueno, tamén algún medio de comunicación, tamén especialmente quero agradecer ao Concello de Láncara, aos concelleiros que están aquí, a Eladio personalmente, porque como ben dicía el, contactamos aí ao principio, eu creo que fará ano e medio aproximadamente. Nós agora xa somos unha empresa grande, estamos en 80 concellos, temos máis de 8.000 clientes, pero antes éramos unha empresa máis xoven, con un montón de ganas, con eses compromisos de achegar internet ao rural. Eu creo que foi o que viron e decidiron apostar por nós. Entonces sempre nos gusta que alguén nese camiño nos bote a mão, porque foi un dos primeiros concellos, o de Láncara, en ter este servicio. Entonces eu creo que o Concello veu unha iniciativa que se podía levar a cabo e apostou por nós, e os resultados están aquí. Para resumir, temos no propio Concello de Láncara unhas 170 casas do Concello conectadas a nosa rede a velocidades de entre 2 e 12 megas, o cal está moi ben. Falabas antes dunha cobertura do 90%, eu creo que poucas solicitudes, ou se non vanse atender, pero están sin servicio. Creo que a día de hoxe estarán todos, ou se non faltarán algunha de última hora, porque incluso se están dando xente de alta de Puebla, de San Julián, porque lles interesa o precio, porque teñen problemas con outro operador donde hai moita máis competencia, redes de cable, se están dando de alta hasta ahora. Entonces, as antenas que instalamos en cada casa, que as podedes ver aquí, empregan a última tecnoloxía en redes de banda ancha e poden transportar hasta 300 megas. Entonces, non se van a quedar obsoletas pronto. Posiblemente, en pouco tempo, cando as condicións de mercado o permitan, vamos a dar ao mismo precio máis velocidade por estas antenas, e a xente non nos vai ter que cambiar por outras. Despois a rede de Láncara, para explicar como funciona, aquí contamos con 2 estacións base, unha na Meda e outra no Parco.
Estas estacións base conéctanse con repetidores que están ubicados nas parroquias onde non había cobertura. Por exemplo, vimos unha instalación moi similar a que hai en Pico do Outeiro, que ali non había posibilidade de levar unha liña de alimentación eléctrica, e puxemos un aerogenerador e paneles solares. E con eso damos alimentado ao noso repetidor. E os outros repetidores están postos en zonas de alumbrado público. E, bueno, despois, por último, isto sí que é unha novedade moi importante, que hai en moi poucos concellos que os estamos gestionando nós ahora en todo Galicia. É que se instalou na maior parte dos locales sociales, sobre todo que os solicitaron, en os que podían facer actividades, unha conexión gratuita para todos os veciños, sobre todo para xente que veña só os fines de semana ou que teña rapaces que veñan o fin de semana, pois se lle dá a posibilidade gratuitamente acercarse hasta o local social ou ben dentro ou fora desde un coche, porque ten servicio de wifi, se poden conectar aquí. E sabemos que, bueno, por as estadísticas que temos de consumo, que aquí é un dos concellos onde máis éxito ten, porque se están conectando sempre, hai bastante tráfico por esta rede, sobre todo eso, os fines de semana ou donde fan actividades. Entonces, bueno, non me vou estender moito máis, só quero facer un compromiso de que vamos a seguir mellorando a cobertura hasta o 100%, porque aquí, bueno, vou facer hoxe este compromiso, que non se vai a quedar nadie sin cobertura, supoño polo que falei antes con vos, que aquí non hai nadie que non teña cobertura, igual algún non nos solicitou ainda, pero que vamos a ter cobertura completa, e sobre todo que vamos a ir aumentando progresivamente a velocidade. Ora, a cuota básica de velocidade de 2 megas, moi pronto pasará xa aos 4 megas, ao mismo precio, que ese é o objetivo. E nada, seguir medrando, como decía Eladio, polos concellos de Galicia, seguir tendo este servicio en galego, un call center 100% en galego, e un servicio técnico o máis rápido posible. O mes veño sí que somos nos moi claros, non somos como ninguna outra compañía que vos meten alquiler de línea, alquiler de teléfono, alquiler de antivirus, alquilamos todo. Entonces nós somos moi claros, nós son 35 euros ao mes, é o máximo que se pasa co recibo. E agora tamén tedes outra promoción para contratar o servicio de teléfono que vai ser gratuita hasta o 10 de enero, chamamos de promoción de Navidad. Vamos a meter toda a instalación de teléfono que está valorada en uns 80 euros. En comparación co 3G, por exemplo, que ofrecen outras compañías, ou o satélite, nós non temos ningún límite de descarga, podes estar sempre consumindo ao máximo. Entonces, despois hai outras tecnologías como son o satélite, o 3G ou así que sempre teñen límites, e límites moi cortos. Entonces tamén, se hai algún interesado que sea cliente noso e que ainda non teña teléfono, o pode portar para nós ca alta gratuita, solo por 10 euros. Entonces, por 45 euros IVA incluído, tes teléfono e internet con nós. Eso hasta canto sería? Hasta o 10. Tedes hasta o 10 para solicitar o que sea gratis. Despois podelo solicitar tamén a 10 euros. Pero podese cambiar a telefónica para... Sí, claro, e así xa non lle paga nada máis a telefónica. O que lle está pagando a telefónica, pois pagaríanos solo 10 euros a nós. E aforrase moitísimo. Eu cambio me canqueira. Intermax Technology. Chegamos a ti.